Ben, boa noite. Intentarei ser breve e non redundar nos argumentos xa reflectidos, porque en realidade nos enfrentamos de novo a un problema xa clásico o que nos somete, nos presenta o Partido Popular, non? Ao mesmo tempo que se acometen medidas que desequilibran estructuralmente o sistema educativo galego, despois se presentan medidas inconsistentes, declaracións de intencións que non van paliar en sí mesmas as desfeitas previamente realizadas. Deste xeito, se realizan recortes orzamentarios brutais no ensino, 400 millóns de euros en 5 anos, recortes de plantilla insoportables, máis de 1.250 profesores menos, peche de aulas e centros, 450 aulas menos, 76 escolas suprimidas, e un longo etcétera. E despois se presenta unha medida como esta para implantar o xadrez nas escolas, que en principio é unha medida que pode asumirse como moitísimas outras, porque o certo é que a día de hoxe xa nada impide que ningún centro traballe o xadrez de xeito transversal, que o incorpore como disciplina complementaria na súa aula, que se realice como actividade extraescolar, que se lle dé en definitiva o enfoque que se lle queira dar. Nada impide que se incorpore o xadrez como proxecto de innovación educativa, como nada impide que se incorpore o aprendizaxe en contacto co entorno, o traballo por proxectos, a creación de hortos escolares, en fin, un montón de actuaciones metodolóxicas e pedagóxicas de contidos que son favorables para o alumnado, non solamente o xadrez. Polo tanto, nos creemos que se presenta unha medida a través de apostar pola innovación educativa, pero realmente, como se vai a facer? Esa é a grande pregunta. Como se vai a facer isto? Porque o goberno no ano 2011 precisamente aprobou unha modificación da xornada lectiva do profesorado que incrementaba o tempo lectivo a costa das horas complementarias que ten o profesorado precisamente para traballar con proxectos, para elaborar contidos transversais, para establecer as conexións entre os diferentes profesores e materias, e que ademais lle permitía facer desdobres, reforzos, apoios e, en definitiva, planificar as actividades do centro. Polo tanto, como se vai a facer a formación do profesorado para que realice esta actividade, si é o profesorado quen a vai a facer? Como se vai a permitir que se articulen programas de innovación deste tipo ou outros calquera? Como se vai a permitir que a través de diferentes metodoloxías pois se asuman diferentes estilos de aprendizaxe, diferentes metodoloxías, proxectos innovadores? Como se pode facer todo isto cando un ten unha aula de 25 nenos, 5 deles de diferentes nacionalidades, 6 con dificultades de aprendizaxe, 3 con necesidades educativas especial, o resto con diferentes intereses e motivacións? Isto é a descripción dunha aula cotiá de calquer día. Como se fai todo iso? Como se emprenden metodoloxías creativas e variacións metodolóxicas? Nos, insisto, non poñemos obxeccións a que se traballe o xadrez na escola, non hai ninguna obxeccións posible a este respecto. Coincidimos en que existen estudios que amosan e demostran que é beneficioso, como moitos outros contidos, como moitas outras metodoloxías. Pero nos preguntamos como pretenden vostedes facelo. O señor Frariñas non o aclarou, fixo un relato sobre unha lenda, pero aquí temos que ser rigurosos en canto á aplicación das normas ou medidas que temos que aprobar. Vaise facer en colaboración coas federacións, cos clubs da xadrez? Vaise implantar como asignatura, solo como materia extraescolar? Vaise facer en colaboración co profesorado do centro? Vaise a contratar monitores? Se vai a traballar con empresas privadas, porque tamén esa posibilidade está sobrevoando esta iniciativa? Non aclaran ninguna cuestión deste tipo. Espero que o señor Fariñas o faga no seu turno final. E finalmente, o señor Fariñas cometeu un erro, dende o meu punto de vista, descomunal: vincular a práctica do xadrez a aprobación da LONCE, non? Como se a LONCE posibilitara este tipo de actividades. E nada máis lonxe da realidade. A práctica do xadrez está vinculada á creatividade, o razonamento, o pensamento flexible,
toda unha serie de cuestións, toda unha serie de capacidades moi alonxadas da LOMCE. A LOMCE se basea no establecemento de estándares de aprendizaxe, no establecemento de reválidas, que o único que pretenden é dirixirse a un alumno tipo, establecer un molde fácilmente medible, fácilmente comparable, e no que todo aquel que queda fora, evidentemente, é rexeitado desta especie de cadena de montaxe o que é reducido o ensino e a educación. Polo tanto, pediríamos coherencia, aclaracións e pensaremos o noso voto. Máis nada, moitas gracias.